Ola, eu son Brais Castro e hoxe veño a falar sobre un libro titulado Reo. E o autor desta obra é Xesús Antón Fraga Sánchez, que naceu o 28 de febreiro de 1971 en Londres, Reino Unido. Pois nada, esta historia conta a vida de Reo, que era un rapaz normal, pero gustaballe moito facer grafitis. Esta ambición polos grafitis lévalle a ter grandes rivalidades con outros grafiteiros, pero a maior rivalidade que ten é contra Oni, que era un grafiteiro da zona. Reo era fillo dun pai normal, unha familia normal, unha nai enfermeira, e vivía tamén co seu avó, un avó moi bo que o quería moito. Reo ten unha pandilla de amigos coa que queda nunha discoteca abandonada. Tamén está a súa amiga Cora, que é de Brasil, coa que se leva moi ben e lle intenta axudar aí nun tema, que ten un problema coa súa familia. Pois nada, a miña personaxe favorita é Reo, porque é que é valiente, medo a nada. Pero tamén me gusta moito Cora, porque é que quero luchar polo seu soño, pero non me lo podo dicir, porque senón nada. E pois nada, eu recomendo moito este libro. A linguaxe eu entendín e todo, fácil de ler, tampouco é moi complicado, en poucos días lelo. E pois nada, eu animovos a lelo e a ver se vos gusta a todos, así que veña, un saúdo.